Muros Mira o Mar regresa cunha ampla programación pensada para todos os públicos. A cultura mariñeira estará presente do 5 ao 7 de xullo no municipio muradán. O verán é sinónimo de festas e celebracións na comarca. O Concello de Muros inicia este período estival cunha cita tradicional no municipio Muros Mira o Mar. Do 5 ao 7 de xullo vivirase as 19ª Xornadas da Cultura Mariñeira no corazón da localidade. Contamos con un cartel moi forte. Imos ter dous concertos de especial interese, que son o de Guadi Galego, que presenta na xira presentando o seu novo traballo, e máis de Banda Xangai. Un estará o venres e outro sábado pola noitiña xa aquí na Praza do Concello. Ademais, este ano imos pechar as xornadas mariñeiras con un espectáculo que organizan entre todos os grupos do Concello. Van todos os grupos folclóricos do Concello. Únense para facer un pequeno festival e pechar da mellor forma posible estas xornadas onde se salta a cultura mariñeira e tradicional. Queremos destacar a importantísima participación das entidades culturais, deportivas e veciñais do noso Concello nestas xornadas, posto que son eles quenes lle dan vida ao Muros Mira o Mar. En canto ao cartaz, pois é un deseño dunhas alumnas do Colexio Ricardo Tobío, que foron as gañadoras do concurso de cartaces. Unha celebración que sempre conta cunha gran implicación da veciñanza. Agora mesmo é a festa que máis participación veciñal ten, xa que hai entidades de todas as parroquias que montan un posto, unha cantina, unha parada, digamos, no casco, e danlle vida a este evento. Todas organizan algún tipo de actividade, xa sexan concertos, obradoiros para nenos, concursos de tapas, hai unha variedade de oferta no programa tremendo. Muros Mira o Mar desenvolvese xusto antes da época forte do turismo en Muros, que comeza xusto a mediados de mes. E, neste caso, pois este ano coincídenos co primeiro fin de semana. Pero sí, xa é digamos que o verán en Muros arranca co San Xoán, o verán en Galiza arranca co San Xoán en todos os sentidos, non? Pero no noso é, digamos, moi representativo, porque este ano, a partir da fin de semana de San Xoán, todo o verán vai ter eventos durante a fin de semana. Calquer fin de semana entre xuño e setembro podes vir ao Concello de Muros e vas a topar algún tipo de actividade. Estas xornadas da cultura mariñeira Muros Mira o Mar desenvolveránse do 5 ao 7 de xullo e contará cunha ampla variedade de actividades, dende obradoiros de cestaría ou nos mariñeiros ata visitas guiadas e navegacións polas augas que bañan o municipio.